Ola, son Fran Cajoto, candidato do PSDG-PSOE á alcaldía de Foz. Estamos neste entorno inmellorable. A miña intención é seguir cuidando este pobo que cada vez sexa máis cómodo para vivir as súas veciñas e veciños, que cada vez máis xente quera vivir, residir aquí, e iso significa mellorar as súas rúas, que sexa todo moito máis accesible, e para iso fixemos un plan de mobilidade no que queremos seguir afondando para que esta vila, pouquiño a pouco, se vai convertindo nesa cidade amable que queremos, e non só este pobo, senón todo o conxunto do concello. Somos 9 parroquias, en total 100 kilómetros cadrados, no que temos que atender non só as infraestructuras, senón tamén a toda esa parte social na que sempre incidimos, porque ao final, cuidándonos todos, facemos un Foz máis amable, que implica iso, máis e mellores servicios sociais, máis e mellores parques, máis e mellores atención, mellorar o alumeado, mellorar todas esas pequenas cousas, e tamén algunha cuestión na que xa estamos traballando e que queremos seguir incidindo nesta nova legislatura. Estamos a falar do terceiro acceso, que xa non lo prometeron, pero que todavía non se fixo nada. Estamos a falar dese auditorio tan anhelado que todavía non existe en Foz. Estamos a falar desas rotondas de Cangas, do cruce da intersección da Corredoira. Estamos a falar de moitas infraestructuras que están pendentes. E tamén temos o gran Carnaval de Foz, que agora foi declarado Festa de Interese Turístico de Galicia. O Carnaval de Foz é grande porque as comparsas de Foz son grandes. Foz ten vida cultural porque hai moitas asociacións que nos dan esa vida propia. Iso que queremos todos. Un Foz para todos e para todas.